Xornada de resaca electoral. O Partido Popular foi o gañador das eleccións europeas con 22 deputados. En Galicia, mellor o dato respecto ao 2019. O Partido Socialista resiste, quedando a tan só 2 deputados dos populares. E o BNG, pola súa banda, recupera o escano propio en Bruxelas. Que tal saúdos? Pola provincia de Pontevedra serán 4 os eurodeputados que sentarán nesta legislatura en Bruxelas. De contado, imos cos datos, antes titulares. Satisfacción no BNG polo acordo parlamentario para a fin da concesión da mina de Sanfins e a restauración da súa contorna. Os nacionalistas agardan que a empresa cumpra cos requirimentos, poñendo fin ao risco de contaminación que supón o actual estado das instalacións. Advirten que permanecerán vigilantes para que a empresa ou a administración cumpran co acordo parlamentario. Galicia enfróntase de novo a un verán que pode ser moi complicado en canto a incendios forestais pola previsión dun tempo seco e caloroso. Esta mañá tivo lugar un gran simulacro de extinción dun lume dunhas características moi complexas. Afectaba a 2 provincias, Pontevedra e a Coruña, estendéndose polos concellos de Valga, Pontecesures, Padrón e a Estrada, e incluindo a evacuación de 2 núcleos de vivendas. Continúa ingresada no Hospital do Montecelo a rapaza que resultou ferida esta fin de semana pola caída dunha luminaria na Rúa Barón, en Pontevedra. Unha persoa que acompañaba a víctima subiu á luminaria e comezou a zarandearse. A estrutura non soportou o peso e rematou por romper e bater contra a moza. O Mercado de Abastos de Pontevedra será o escenario vindeiro 21 deste mes dunha festa feminista. A cita marcase no programa de actividades deseñada polo Concello co gallo do 8M dentro da campaña Ábrelle a porta ao feminismo. A celebración contará coa presenza da guionista e cómica Enara Álvarez, que presentará o seu libro Ansia e participará logo nun faladoiro. A festa rematará con música. E Ana Peleteiro proclamouse campioa de Europa de triplo salto. A atleta ribeirense acadou a medalla máis importante da súa carreira en Roma cun salto de 14,85 a 2 centímetros da súa mellor marca persoal. Este triunfo non fai máis que confirmar o bo estado en que se atopa a atleta, que mira xa cara aos Xogos Olímpicos de París coa firme intención de proclamarse campioa olímpica. Está vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Imos de contado cos datos das eleccións europeas. Porque a de hoxe foi unha xornada de resaca electoral. O Partido Popular foi o gañador das eleccións europeas celebradas este domingo. A formación liderada por Alberto Núñez Feijóo conseguiu o 34% dos votos e 22 escanos no Parlamento Europeo, nove máis que os que tiña a toda agora. En Galicia, os populares melloran os resultados do 2019 en case 14 puntos, con máis dun 43% dos votos. O Partido Socialista, pola súa banda, quedou como segunda forza, mellorando os resultados que lles daban as primeiras enquisas. Terán 20 eurodeputados, un menos que hai 5 anos, co 30% dos apoios. A nivel galego, o Partido Socialista conseguiu un 27% dos votos. O BNG, pola súa banda, recupera o escano propio en Bruxelas despois de 25 anos. Os nacionalistas incrementaron os seus apoios ata o 16%, 4 puntos máis que nos últimos comicios europeos. Bueno, pois pola provincia de Pontevedra serán 4 os eurodeputados que sentarán nesta legislatura en Bruxelas. Revalidan o seu posto popular Francisco Millán Mon e o socialista Nicolás Casares. A ele sumarase Ana Miranda do BNG e, a pesar de que será a súa cuarta etapa na Eurocámara, será a primeira vez que conte cun escano propio. O cuarto nome é Adrián Vázquez do PP, que accede por primeira vez. Fomos os claros gañadores destas eleccións europeas no conxunto da provincia, onde tivemos 155.000 votos, case un 40% do voto emitido. Pois a xente optou por ese sentido, por esas políticas de sentido común, e foi un rechazo, lóxicamente, esas políticas todas de querer crear división, e tamén unha sospeita clara que hai de corrupción. E tamén, foi o triunfo e a vitoria das mellores políticas sobre as peores. Non podemos dicir hoxe que esteamos absolutamente satisfeitos. Onte houbo máis pontevedresas e pontevedresas que confiaron na esquerda que pontevedresas e pontevedresas que confiaran na dereita. E para nós eso é unha moi boa noticia, sobre todo
nese contexto de ola ultraconservadora que parece que recorre Europa, deses resultados extraordinarios que a ultradereita obtivo noutros países europeos, que en España se contiveron, e isto tamén é unha boa noticia en clave estatal, e que na cidade de Pontevedra tamén se contiveron. Por tanto, o BNG conseguiu o obxectivo, e o obxectivo principal era ter unha diputada no Parlamento Europeo a tempo completo, e iso é indiscutible que se conseguiu. En segundo lugar, a nivel de Galiza subimos de votos respecto ás anteriores eleccións, por lo tanto hai unha satisfacción grande no BNG, non? Por estes resultados, non? Deixamos as eleccións europeas, pero seguimos falando neste caso do BNG porque os nacionalistas amosan a súa satisfacción tras o acordo parlamentario para a fin da concesión da mina de Sanfins e a restauración da súa contorna. Os nacionalistas agardan que a empresa cumpra cos requirimentos, poñendo fin ao risco de contaminación que supón o actual estado desas instalacións. O BNG valorou moi positivamente o cambio de postura do Partido Popular que facilitou a adopción dun acordo unánime para finalizar a concesión da mina de Sanfins e obrigar a empresa á restauración medioambiental, devolvendo as instalacións mineiras e a súa contorna ao seu estado orixinal. Aínda que queda moito por facer, os nacionalistas entenden que este é o primeiro paso dun longo camiño para poñer fin aos riscos ambientais que supoñía a mina. A empresa deberá asumir a reparación das presas colmatadas de residuos mineiros, así como o baleirado das galerías inundadas. O BNG da comarca de Ría de Muros e Noia quere facer unha valoración moi positiva do acordo acabado no Parlamento, a iniciativa do BNG para a restauración de toda a contorna das minas de Sanfins. Non é unha demanda que levamos décadas facendo, seguimos preocupadísimos por a situación actual da ría ante estes perigos que ten, e tal como afecta o sector productivo, non? E as minas de Sanfín e as balsas cheas de augas contaminantes é unha das maiores preocupacións, porque, como sabedes, poden romper en calquera momento. De feito, agora mesmo se están tendo grietas e vertendo metais pesados á ría. Os nacionalistas consideran que o acordo foi posible grazas en gran medida á mobilización social e a implicación das confrarías da ría, que mesmo iniciaron un procedemento xudicial para evitar que as augas contaminadas acabasen por afectar os bancos marisqueiros, dos que dependen miles de familias da comarca. Temos que recoñecer antes de nada e queremos agradecer o traballo de moitísima xente, de moitísimos colectivos sociais, a comezar polas confrarías desta ría, precisamente para que se puidese ter chegado a este punto. Son anos de loita nos que o BNG acompañou e presentou, como digo, múltiples iniciativas no Parlamento que por fin deron o seu froito. Malía que se trata dunha boa nova, dende o BNG advirten que permanecerán vixilantes para que a empresa, ou no seu caso a administración, cumpran co acordo parlamentario. A administración ten que botar man do aval que ten depositado a empresa para levar a cabo esas actuacións. E que se o aval non fose suficiente, evidentemente, por calquera vía que estea ao alcance da administración, incluída, evidentemente, a xudicial, hai que buscar o método e buscar a vía para que eso se leve a cabo. Falámoslles agora da detención esta fin de semana de dous ribeirenses os que sorprenderon os axentes da Policía Nacional durante un control de drogas realizado no porto da localidade. Segundo informaron fontes policiais, ao darlle o alto o vehículo no que viaxaban, o ocupante do asento do acompañante lanzou ao mar un pequeno bolso. Para recuperalo, os axentes pediron axuda a un mariñeiro que se atopaba na zona. No seu interior atoparon 5 botes con sustancias estupefacientes en forma de pequenas pedras e papel preparadas para a súa venda. No rexistro do vehículo tamén lle atoparon nun lugar agochado máis papelinas de droga. Foron intervidas en total uns 10 gramos de cocaína e outras pequenas cantidades de heroína e haxís, así como varias armas brancas, un móvil e cartos en metálico. Unha vez tramitadas as correspondentes dilixencias policiais, os dous detidos pasaron a disposición do xulgado de instrución de Ribeira en funcións de garda.
Continúa ingresada no Hospital do Montecelo a rapaza que resultou ferida esta fin de semana pola caída dunha luminaria na Rúa Barón, en Pontevedra. Segundo recolleu a Policía Local no seu atestado, unha persoa que acompañaba a víctima subiu á luminaria e comezou a zarandearse. A estrutura non soportou o peso e rematou por romper e bater contra a moza. A rapaza foi trasladada ao centro hospitalario cunha fractura dorsal e un traumatismo cranoencefálico froito dese golpe. Ali continúa ingresada a espera de máis probas. O informe da Policía Local xa foi trasladado á Nacional, que á súa vez remitiuno ao xulgado. Galicia enfróntase de novo a un verán que pode ser moi complicado en canto a incendios forestais pola previsión dun tempo seco e caloroso. Esta mañá tivo lugar un gran simulacro de extinción dun lume dunhas características moi complexas. Afectaba a dúas provincias, Pontevedra e a Coruña, estendéndose polos concellos de Valga, Pontecesures, Padrón e a Estrada, incluindo tamén a evacuación de 2 núcleos de vivendas. Un incendio de nivel 2 con risco para as persoas que afecta a varios concellos. Podería acontecer ao longo deste vindeiro verán en calquera punto de Galicia, de importancia dun simulacro como organizado esta mañá. Un lume que afecta a dúas provincias, Pontevedra e a Coruña, estendéndose polos concellos de Valga, Pontecesures, Padrón e a Estrada, incluindo a evacuación de 2 núcleos de vivendas. Unha situación dun incendio forestal, en este caso unha situación unha situación que desgraciadamente se ten producido moito na nosa comunidade. Estamos camiño do verán, entonces se trata de ensayar. Unha situación é cando o incendio forestal non afecta solamente a bens de naturaleza forestal, sino que afecta a bens de outro tipo, que pode ser vivenda, neste caso hai 2 aldeas. A importancia deste simulacro basease na coordinación entre os diferentes corpos que interveñen. O tratarse dun lume de nivel 2 require a participación e rápido entendemento de múltiples efectivos. Consiste en prepararnos precisamente para cando sean situaciones de verdad, vamos a decirlo así, pois estar adiestado sobre todo na cooperación con corpos con que nos traballas todos os días. Porque neste incendio interveñen os medios de medio rural, bombeiros, GES, protección civil e corpos de seguridade e tamén sanitarios. Todos eles en coordinación grazas a este posto de mando avanzado de onde parten todas as ordes. Posto de mando é para coordinar e mobilizar os recursos que interveñen en ese incendio. Un incendio forestal interveñen normalmente só medios de ámbito rural, pero en este caso interveñen multitud de medios. Explican que estes simulacros son vitais, tendo en conta ademais que este tipo de escenarios de lumes virulentos son cada vez máis habituais. Un lume forestal, como neste caso que plantexamos, empeza como un lume normal, digamos a decir, pequeno, que vai medrando, vai emitindo focos secundarios. En Galicia este tipo de topografía é a máis habitual. En plantación de eucalipto deste tipo, de convento moderado ou forte, vai pavesear e vai emitir focos secundarios. Por lo tanto, se vai facer cada vez máis complexa. Na Xunta advirten ademais que nos enfrontamos de novo a un verán que pode ser duro en canto a incendios forestais. Logo dun inverno chuvioso e dunha primavera de alto crecemento da biomasa, temos por diante previsiblemente meses de seca e intensas temperaturas. O que nos toca a nós como cidadanía é extremar as precaucións e, en caso de sospeita dun incendio, chamar sempre o 085. Unha parte moi importante da loita contra o lume é a prevención. Ribeira adquiriu un tractor polivalente para realizar labores de roza e manter en bo estado as estradas e vías de titularidade municipal. O custo deste novo vehículo ascendeu a uns 175.000 euros que foron asumidos con cargo a fondos propios. O alcalde Luis Pérez Barral, acompañado do segundo tenente de alcalde, Francisco Suárez Puerta, e o edil Fernando Abralde, supervisaron os traballos de roza que se están a realizar en Corrubedo, co novo trator polivalente que vende adquirir o concello. Cun custe duns 175.000 euros, asumidos con cargos a fondos propios, o novo vehículo permitirá reforzar os traballos de rozas das estradas e camiños de titularidade municipal, para que estean nas mellores condicións posibles. Grazas a este trator que acabamos de adquirir no Concello de Ribeira, poderemos reforzar esa brigada de rozas e agora mesmo estamos nas 6 persoas. Temos 6 persoas traballando no Concello de Ribeira para limpar os camiños, as estradas e que estean en perfectas condicións. Sabemos que hai moitos camiños por actuar, sabemos que a primavera foi moi chuviosa e que agora está crecendo a erva moito, está invadindo moitos camiños e pedimos á poboación que teña en consideración que este tractor novo que acabamos de adquirir vai a mellorar ese mantemento, esa limpeza que facemos no noso rural, como ben dixemos xa dende o principio de mandato. As parroquias teñen que ter a súa atención, a súa prioridade e, por tanto, creo que con esta adquisición tamén reforzamos ese mantemento, esa limpeza
que nos exixe a poboación das parroquias. O novo tractor dispón dun moderno equipamento, cun brazo mecánico rotatorio, unha escobilla de púas para limpar as servas das beirarrúas e tamén un soprador. A parroquia vilanovesa de Baión volveu nesta pasada fin de semana aos anos 60 e 70 cunha representación de oficios tradicionais. Despois da publicidade, damos unha volta por esa festa. Aquí continuamos nas novas do día en Canal Rías Baixas. O mercado de abastos de Pontevedra será o escenario vindeiro 21 deste mes dunha festa feminista. A cita enmarcase no programa de actividades deseñado polo Concello co gallo do 8 de marzo dentro da campaña Abrella Porto o Feminismo. A celebración contará coa presenza da guionista e cómica Enara Álvarez, que presentará o seu libro Ansie e participará logo nun faladoiro. A festa rematará, como non podía ser de outro xeito, con música. Pontevedra celebrará unha festa feminista o vindeiro 21 de xuño. Será no mercado de abastos no marco da campaña Abrelle a porta ao feminismo, posta en marcha polo Concello de Pontevedra co gallo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Celebrar o que somos, celebrar que o feminismo é unha loita colectiva e que é algo imprescindível para avanzar. E recordar, non, que as feministas temos esa capacidade insuperable de poñernos de pé, de afrontar as adversidades e, se me permitides, creo que sendo moi contundentes, pero tamén con un sorriso nos beizos para explicarlle a quen queira escoitar que o feminismo é imparable. No seu momento a festa cancelouse polo mal tempo. Agora o Concello retoma a iniciativa traendo ata a cidade a guionista e cómica Enara Álvarez para a presentación do seu libro Ansia. Tamén participará nun faladoiro coa xornalista Carolina Sertal. Así que estas dúas mulleres van falar de feminismo, van falar de experiencias persoais e colectivas e agardamos que sexan moitas as persoas, moitas as mulleres que se acheguen para pasar un rato divertido. Tras a conversa haberá espazo tamén para a música. A festa continuará a cargo de Yaya DJ e Señora DJ. Dúas referentes no mundo do DJismo e referentes orgullosas de ocupar un espazo que, por que non dicilo, tamén está típicamente masculinizado. A festa feminista comezará a partir das 7 da tarde. A escritora Antía Yáñez e a xornalista María Piñeiro, Premios Mulleres que Opinan 2024. O xurado dos galardóns decidiu recoñecer o traballo en 2 artigos, As leis de Newton de Yáñez e Hablar de Piñeiro. Hoxe recolleron os seus galardóns ante a escalinata da Deputación de Pontevedra. Esta é a segunda edición duns galardóns que naceron ao abeiro do foro As mulleres que opinan son perigosas. O obxectivo é potenciar o exercicio da opinión xornalística entre as mulleres. Os premios están dotados con 1.000 euros cada unha. Nesta edición presentáronse un total de 25 textos. Unha vez un profesor no instituto, porque sei que estaba berrando moito no medio da clase, exercendo o meu dereito a opinar, que era unha verdulera, non? Porque estaba berrando demasiado. Bueno, pues nós opinamos, o que pasa que a medida que vai pasando o tempo vannos coartando. Agora que teño unha filla de 10 meses, eu só espero que ela poida opinar cando queira, como queira e onde queira, sin que ninguén lle diga pois cousas así. Feito, penso que as participantes, as ponentes deste foro veñen cunha idea e cando están aí comparten máis e mellor. Deste xeito, como acaba sendo un foro tan interesante, con participacións tan francas e abertas, a verdade é que escribir un artigo sobre esas xornadas acaba non sendo moi difícil. O Pazo da Cultura de Pontevedra acolleu o pasado venres o acto de graduación do alumnado do grao de Publicidade e Relacións Públicas. 80 alumnos protagonizaron o acto de entrega de bandas e diplomas baixo a atenta mirada dos seus padriños, Vicente Badenes e Beatriz Martínez. Xa é a 27ª promoción de titulados que sae desta facultade do campus pontevedrés.
E saiban tamén que Anxo Queiruga estará 4 anos máis á fronte da Confederación Española de Persoas con Discapacidade Física e Orgánica, entidade estatal que representa as asociacións de discapacidade física e orgánica de toda España. A súa reelección, para que contou co apoio unánime das entidades estatais, autonómicas e provinciais convocadas, supón a terceira legislatura seguida do osonense, que xa é presidente de COGAMI, a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade. A través de COCENFE, Queiruga representará a máis de 1.600 asociacións en todo o territorio español que atenden a máis de 2,5 millóns de persoas usuarias, converténdoa na entidade máis representativa da discapacidade en España. O Concello de Noia cedeu en depósito temporal unha lauda sepulcral para formar parte da exposición Hospitalistas a Graza do Encontro que terá lugar en Santiago entre xuño e novembro. Esta mostra, organizada pola Fundación Las Edades del Hombre xunto coa Fundación Catedral de Santiago, pode visitarse xa no mosteiro de San Martiño Pinario, en Compostela. A peza cedida é unha lauda antropomorfa que forma parte da exposición permanente de Santa María a Nova. No lugar que ocupaba xa foi instalado un panel informativo indicando o seu destino temporal, así como o tempo de cesión. O Concello da Pobra volverá a ofertar viaxes ás Illas Atlánticas este verán. Haberá en total 6 saídas ás Cíes, Ons e Sálvora. Como en anteriores edicións, estarán operados polas empresas Piratas de Navia. O Concello da Pobra incrementa a súa oferta estival con varias saídas ao Parque Nacional das Illas Atlánticas dende o Porto Pobrense. Sabemos que o Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia pois é un grande reclamo para todas as persoas que visitan xa non só o noso concello, senón tamén a nosa comunidade, e queremos pois darlle a oportunidade de que poidan salir tamén dende o noso porto. A primeira das viaxes será o domingo 30 de xuño con destino ás Cíes, mentres que o 28 de xullo e 11 de agosto visitarán a Illa de Ons. Para ir ás Illas Cíes, o prezo por persoa adulta será de 34 euros e os nenos e nenas menores, de 4 a 12 anos terá un custe de 18 euros. E logo ás Illas Ons iremos o 28 de xullo, tamén un domingo, e o 11 de agosto. O custe por persoa adulta será de 30 euros e os nenos e nenas de 4 a 12 anos tamén terán un custe de 18 euros. Ademais de 11 Cíes, o programa inclúe tamén 2 saídas a Sálvora, unha delas nocturna. Temos 2 visitas programadas, unha vai ser o día 21 de xullo, o prezo por persoa adulta de 30 euros e os nenos de 4 a 12 anos de 18 euros. A maiores imos ter tamén unha experiencia Starlight o día 3 de agosto, tamén a Illa de Sálvora, que ten un custo de 34 euros por persoa adulta e os nenos de 4 a 12 anos de 18 euros. Esta é unha oportunidade, ademais, increíble para poder disfrutar pois da Illa de Sálvora sen contaminación lumínica e podendo ver as estrelas, que é algo que está hoxe en día pois que ten moita puxanza na comunidade de Galicia. Pechará o programa unha nova excursión a Illas Cíes o 1 de setembro. Os interesados poden anotarse a través da web piratasdenavia.com ou no teléfono 986 320 048. Dende o Departamento de Turismo aconsellan reservar praza canto antes para axilizar a tramitación dos permisos. Comezan as actividades do Vila García Cidade de Libro. Hoxe arrancou a programación do Literatura, a programación infantil vinculada a esta feira. O programa oficial arrancará este martes, pero a alta demanda de participación levou o Concello a adiantar un día as propostas pensadas para a rapazada. Os nenos e nenas do Centro de Educación Infantil de Marxión foron os primeiros en participar nestas actividades, nun contacontos que tivo lugar no Parque Miguel Hernández. En total son 6 os centros interesados este ano en formar parte destas propostas, coas que se busca chegar ao mundo da literatura tamén á cativada xa dende ben cedo. Vila García Cidade de Libro celebrarase entre este martes 11 de xuño e o vindeiro domingo con presentacións literarias, visitas de múltiples autores e, por suposto, as tradicionais casetas que abrirán xa as súas portas mañá martes. Este ano, ademais, con cambio de localización, pasando da Praza da Segunda República ao Parque Miguel Hernández.
A parroquia de Baión, en Vilanova, regresou esta fin de semana aos anos 60 e 70. A Asociación O Castro organizou a 7ª edición da Mostra de Oficios, unha cita que congregou a dúcias de persoas alrededor das tradicións e costumes que fomos perdendo co paso do tempo. A programación incluiu distintos obradoiros, representacións dos diferentes oficios e tamén exhibicións de distintas actividades tradicionais, como por exemplo a malla. O tempo non foi impedimento para que veciños e visitantes gozasen deste regreso pasado nunha iniciativa que busca non perder os oficios tradicionais. Esta é, como lles dicimos, a 7ª edición deste encontro, unha cita que tamén atrae ata Baión a visitantes de outros puntos de Galicia, coa implicación de grupos de maiores de varios concellos das 4 provincias e, por suposto, de toda a veciñanza da zona. Tradicións e costumes que se dan, pois como ir ao carro ao toxo, escenas de lavandería, no lavando no río, moitas cosas máis, a malla, etcétera. Temos exposicións tamén, e temos, moitas cousas que fan que é unha mostra, penso que atractiva, e que, nos gustaría que nos viñeran a visitar. Imos agora cunha grandísima nova. Ana Peleteiro proclamouse campeoa de Europa de triplo salto. A atleta ribeirense acadou a medalla máis importante da súa carreira en Roma cun salto de 14,85 a 2 centímetros da súa mellor marca persoal. Tras 3 primeiros saltos foi no 4º intento cando se impuxo a saltadora turca Tugna Danishmaz, que lograra poñerse por diante cunha marca de 14,57. Tras asegurarse o triunfo, Peleteiro asinou un 5º intento nulo e pechou a competición cun último salto de 14,47. A saltadora barbanzá conseguía así a primeira medalla de ouro para España nos europeos de atletismo. Este triunfo non fai máis que confirmar o bo estado en que se atopa a atleta, que mira xa cara aos Xogos Olímpicos de París coa firme intención de proclamarse campeoa olímpica. E por segundo ano, Boiro acollerá o torneo interparroquial de fútbol en favor da Asociación ASANOC de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. A cita será o sábado 29 deste mes nas instalacións deportivas de Vista Alegre. O éxito da primeira edición foi unha das principais razóns que levou a organización a preparar unha segunda cita deste torneo solidario. Será o sábado 29 deste mes de xuño, nas instalacións deportivas de Vista Alegre. Na competición tomarán parte un total de 8 equipos que representan a cada unha das parroquias de Boiro. Dan as 8 parroquias do Concello de Boiro e o formato de xogo vai ser, vamos facer 2 grupos que pasan os 2 primeiros de cada grupo para xogar semifinales e a final. La verdad es que fue un éxito. Esperábamos que saliese bien, pero creemos que fue mejor y ojalá este año pues lo superemos. Como acontecerá na primeira edición do torneo, todo o recadado irá a favor de ASANOC, a Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. Felices de poder formar parte dele, que vos acordedes de nós para a recaudación de fondos, que é super importante para levar a cabo a labor que nos facemos, non? A recaudación do ano pasado veunos moi ben porque houve un aumento bastante importante de atención psicolóxica a través dos gabinetes. Nos temos convenios con gabinetes en toda Galicia porque a veces é complicado, ainda que van a facer o tratamento e demais o hospital, que nos estamos ali ao lado do Hospital Clínico de Santiago, desplazarse para esa atención ali pois é complicado. Coa iniciativa tamén colabora o Concello, de onde animan a acudir ese día a Vista Alegre e participar deste evento cun marcado carácter solidario. O ano pasado foi un éxito de recaudación, creo que este ano vamos a superar, por eso que animo a toda a veciñanza a asistir o día 22 aos campos de fútbol de Vista Alegre para disfrutar dunha tarde de fútbol, dunha tarde de deporte e ao mesmo tempo pois estamos axudando a que todo isto sexa outra vez un éxito. Dende a organización animan a colaborar tamén coa causa a través da compra de rifas que xa están á venda para o sorteo de agasallos con produtos doados por entidades colaboradoras, ou tamén mediante as doazóns que se poden realizar nas huchas existentes en diversos establecementos de Boiro. Pois así rematamos, señores, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.